Clemente Fernández é un mozo da parroquia de Ortoá, en Sarria. Ten 19 anos e acaba de regresar de Madrid. Alí pasou 3 anos traballando como aprendiz nunha carnicería da Porta de Toledo. O traballo conseguira o grazas a un amigo do seu pai. Hoxe quedou para falar co seu veciño e amigo Pedro Rodríguez. Quere propoñerlle un negocio. Fálalle de que en Madrid hai unha gran demanda e falta de carne de vacún, tal como puido comprobar durante o seu traballo na carnicería. Clemente pensa que podería facerse un bo negocio comprando gando e levándoo a vender a Madrid. O único e fundamental problema é a falta de cartos para comprar os animais. E se non hai cartos, habrá que pensar como conseguilos. A exportación de ganda castela non era algo novo. Ocorría desde había séculos. O innovador foi o salto cuantitativo que se deu no século XIX e a implicación de moitas explotacións nese mercado. Nese salto tivo moito que ver outra vez Inglaterra. A mediados do século XIX, Inglaterra, en plena revolución industrial, tiña unha demanda grande de carne. Os seus maiores proveedores eran os alemáns, pero en 1865 unha peste bovina estendeuse por toda a Europa central. Galicia converteuse entón nunha importante provedora de gando para o mercado británico. En vapores e goletas de pabellón inglés, dirixidos por un número reducido de exportadores, saían milleiros de bois cebóns dos portos da Coruña, Vigo e o Carril. Pero a finais do século XIX, as exportacións pararon. Os prezos das reses galegas non podían competir co gando que chega da Argentina e dos Estados Unidos. Debido ao tamaño reducido das explotacións agrarias e á polivalencia que se buscaba no vacún, que tiña que valer para carne, para leite e para traballar, a producción cárnica galega non podía competir cos sistemas extensivos e especializados das grandes praderías de América do Norte e de América do Sur. Perdido o mercado inglés, había que buscar alternativas para a exportación de gando. Foi aí cando moitos tratantes reorientaron as súas rutas cara a Madrid ou Barcelona. Daquela non había camións nin coches e as estradas eran moi malas. Pero nisto chegou o tren. Tarde, pero chegou. E aí foi onde os protagonistas da nosa historia viron as posibilidades deste tren. Pero non adiantemos acontecementos. Primeiro, aínda tiñan que conseguir os cartos para o seu proxecto. Clemente Fernández e o seu amigo Pedro Rodríguez están hoxe en Lugo. O seu futuro negocio depende da entrevista que van manter cun dos banqueiros máis importantes da cidade, Ramón Nicolás Soler. O banqueiro, por intermediación dun familiar, recíbeos na propia casa. Clemente foi pouco á escola. Coñece as 4 regras e pouco máis, pero é decidido e sabe expresar con convicción o que quere. Explícalle ao banqueiro que hai moitas posibilidades de negocio na exportación de gando a Madrid, sobre todo agora que está a piques de chegar o tren a Lugo. O banqueiro escoita-os atentamente e, despois de facerlle unhas cantas preguntas, acepta prestarlle cartos. Este señor recibounos moi ben. Propuxémoslle que nos facilitase diñeiro para comprar gando en letras e estas faríamolas efectivas unha vez que realizásemos as vendas e cobrásemos. Sen dúbida, a nosa decisión pareceulle simpática, xa que aceptou a nosa proposición. Isto conta o propio Clemente Fernández nunhas memorias que deixou manuscritas. O caso é que unha vez conseguidos os cartos, os dous socios puxéronse mans á obra co seu negocio. Hoxe é día de feira en Sarria. Alí, os labregos levan o seu gando a vender e os tratantes ou becerreiros van comprar. Clemente Fernández examina con moita atención bois, vacas e xatos. Sabe que é necesario mercar reses sás e ben criadas para vendelas en problemas. Durante toda a mañá vai pechando tratos con varios labregos. Dentro duns días ha de ir á feira de Lugo para seguir facendo tratos. Xa falta pouco para que comece a viaxe a Madrid. É moi cedo cando Clemente e o seu socio xuntan o gando, unhas 40 reses, antes de iniciar a viaxe. Irán andando polo camiño real de Castela ata Toral de los Vados, en León.
No tempo da primeira viaxe de Pedro Rodríguez e Clemente Fernández, o tren que viña de Madrid só chegaba ata aquí, ata Toral de los Vados. Por iso, tiveron que conducir o gando máis de 100 km a pé desde Sarria ata este lugar. Os nosos protagonistas son novos e atrevidos, pero o que teñen por diante non é tarefa doada. Vanse los 100 km máis longos da súa vida. A maior dificultade para conducir unha manda dun cento de cabezas de gando que non conviviu antes é a anarquía que se xera no grupo ao non darlles tempo a consolidar unha xerarquía de poder. Isto incrementa a agresividade das reses. Poden chegar a ferirse dunha cornada ou, o que é máis perigoso, pódense despenar unhas a outras por un barranco abaixo ou atravesar zonas costas de montaña. Tras 4 xornadas de viaxe, a expedición chegaba ao seu destino sen maiores contratempos. Aquí, en Toral de los Vados, cargaron o gando cara a Madrid. Pero, afortunadamente, levar o gando ata o tren logo foi máis doado. O tren chegaba de Madrid a Lugo poucos meses despois daquela viaxe que fixeron os nosos protagonistas ata Toral de los Vados. Co tren, Lugo ia converterse no gran centro de exportación de gando de Galicia. Clemente Fernández e o seu socio xa tiñan os contactos feitos en Madrid, polo que xogaban con vantaxe. O negocio foi ben para os dous socios arriaos. Tan ben que en poucos meses volveron visitar o banqueiro Nicolás Soler para devolverlle os cartos que lles prestara cos correspondentes xuros. O curioso é que o afán emprendedor de Clemente Fernández impediulle conformarse con estes éxitos e ao pouco marchou cara a Marrocos para embarcarse nunha nova aventura económica nas minas de ferro do Rif. Pero o negocio do gando seguiu en mans da familia Fernández, porque a él incorporouse o irmán de Clemente, Marcos, ao seu regreso de Cuba, onde emigrara de mozo. A finais do século, entraran no negocio da exportación de gando moitos outros tratantes, pero a familia Fernández mantívose como a primeira entre todos eles. Aquel afán emprendedor prolongouse na saga familiar. E o neto daquel Marcos Fernández, Xosé Fernández López, sería quen en 1951 fundou coa tutela do Estado Frixa, o máis importante matadoiro industrial de Galicia na época. E non só iso, os Fernández López serían os fundadores doutra empresa que aínda se dedica á fabricación de produtos químicos e farmacéuticos. Falamos de Celtia. E a mesma familia é a que funda anos despois Pescanova. Os Fernández López tamén se preocuparon polo desenvolvemento do agro galego. Aquí, na súa parroquia natal de Ortoano, concello de Sarria, fundaron esta granxa escola de barreiros, que tratou de educar os nenos poñendo en relación os coñecementos científicos co medio no que se criaban.